Moitas gracias, boa tarde a todos e a todas. Realmente, señor Rodríguez, ten vostede unha memoria realmente selectiva no relato que fixo dos feitos e antecedentes en relación coa iniciativa que traemos, ¿no? Porque a realidade é que a proposta que o seu grupo trae a esta Cámara resume perfectamente o seu proceder habitual como partido que sostén o goberno. Trae unha iniciativa para que o goberno galego desenvolva un novo mapa de titulacións en colaboración coas universidades, atraíendo en principio nada estrano. Nada estrano, de non ser porque vostedes xa lle presentaron no mes de decembro do ano pasado un documento para a transformación e mellora dos graos universitarios. Un documento no que plantexaban era directamente a fusión de 28 graos universitarios para crear títulos interuniversitarios. Un documento que foi elaborado completamente a marxe das universidades e presentado con data límite para facer propostas do 31 de decembro. Evidentemente, a comunidade universitaria rechazou a súa proposta, o propio Consello Galego de Universidades obrigou o conselleiro a retirar o documento e a empezar de cero, como mesmamente se dixo, todo o proceso. Empezar de cero todo o proceso, en esas estamos. Agora trae o Parlamento esta iniciativa, non o trae o xero naquele todo. Ben, por lo tanto, esta iniciativa un segundo intento por suprimir titulacións de acordo con ese decreto que citou vostede, o decreto 222/2011, e para reestructurar aquelas ensinanzas con moi débil demanda, así o dice a súa iniciativa. Pero que é o que dice tamén o decreto 222 que impulsa esta iniciativa e que vostede non citou? Ben, pois o decreto di que para poder existir universidades deberán acreditar a súa viabilidade económica atendendo aos recursos disponibles, claro, recursos sempre minguantes. Di que deberán fomentar o espírito emprendedor e o emprego. Di que queda condicionada a existencia das titulacións ás necesidades do mercado laboral e á existencia dunha demanda real na sociedade. Di, ademais, que o requisito para que un título de grado poda existir e contar con máis de 50 alumnos de novo ingreso. Di que para impartir un programa de doutoramento hai que demostrar durante 4 anos unha producción de 4 teses doutorales e contar con un número non inferior a 10 doutorados. Criterios numéricos, criterios de mercado para proceder a unha reconversión universitaria centrada únicamente en reducir titulacións, reducir o número de grados, diminuir costes, en definitiva, recortar a universidade reducida a categoría de fábrica de traballadores, como se foran chorizos, carnaza para o mercado laboral. Que foi aquel modelo de universidade ao servicio da difusión dos saberes científicos e culturais? Nada bien da universidade como depositaria do coñecemento humano acumulado ao longo de toda a historia. Nunca fala da universidade como servicio público, como servicio público fundamental para a construcción da identidade cultural do povo, da súa misión divulgadora e de investigación da cultura propia. Fines da universidade, señor Rodríguez. Me pregunto por que falan tan pouco de educación cando falan de educación. Non sei se escoita, parece que están falando de calquera outra cosa excepto de educación superior, neste caso. A Declaración Mundial sobre a Educación Superior para o século XXI di textualmente, artigo 1º, a universidade debe constituirse nun espazo aberto para garantir a realización personal e a mobilidade social, de forma que se procuren cidadáns que participen activamente na sociedade, que estén abertos ao mundo, fortalecendo as capacidades propias e consolidando os dereitos humanos, o desenvolvemento sostible, a democracia e a paz. Nada máis e nada menos. Fines, todos seres moi nobles, dos que aquí vostede non falou nada. E finalmente, e vou rematando, falan vostedes de evitar duplicidade de titulacións, mas non lles importou para nada, en meses recentes, autorizar unha universidade privada, a pesar de que vostede dixo aquí que en Galicia non había universidades privadas. Bueno, existía o CESUGA, ao que ora se adscribiu a Universidade Privada San Jorge, católica, por suposto, definitivamente asociada a Opus, como queda claramente demostrado,
pertenecente a la Arquidiócesis de Zaragoza y que además va a impartir titulaciones que ya existen en Galicia, que ya existen en el sistema universitario de Galicia, como son publicidad, relaciones públicas, traducción y comunicación. Por lo tanto, títulos que se imparten en la Universidad de Vigo. Una universidad, además, que tiene un custo de matrícula de 9.000 euros. Ese es el modelo de excelencia, es decir, un modelo centrado en que, si no te escartas, falla FP, total, para trabajar pues, en un centro comercial, vale, si de sobra, pero si te escartas, si no te da a nota de corte, no te preocupes que te puedes ir a universidad en privado. Excelencia, todo un himno a excelencia. Nosotros presentamos aquí una iniciativa, yo no soy Ramón, me remito simplemente a enmienda que presentamos, que procura garantir una universidad con oferta de titulaciones de carácter público, que inclúa los diversos campos del saber científico y cultural, e evitando las duplicidades provocadas por la autorización de universidades privadas. Esa es a su obligación como gobierno, esa es la política que ustedes deben de seguir. Nada más, gracias.